Máis de 900 escolares participaron na fase intercomarcal do Cross Escolar Xogade, unha cita deportiva celebrada en Porto do Son que bateu un récord de participación. O circuito da Virxe de Loreto converteuse nun gran escenario deportivo coa celebración da fase intercomarcal do Cross Escolar, establecido dentro do programa Xogade da Xunta de Galicia. A competición reuniu preto de 1000 rapaces e rapazas procedentes de 72 centros educativos das comarcas da Costa da Morte, Barbanza, Muros Noia e Terras de Xallas. As probas desenvolvéronse entre as 11:30 da mañá e a 1:30 da tarde, con participación nas categorías Benxamín, Alevín, Infantil e Cadete. Hoxe, estamos batindo un récord de participación en esta fase intercomarcal. Temos 992 rapaces participando, que veñen de 72 colexios de todo o que é a zona da Costa da Morte, Barbanza, Terras de Xallas e a ría, Muros Noia. Dende a organización destacaron o récord de participación desta edición e o crecemento constante do programa Xogade, que nesta tempada suma xa máis de 7200 participantes en diferentes competicións deportivas escolares. Estamos moi contentos da participación, da aceptación que está tendo o Cross de Xogade, porque cada día ou cada temporada, mellor dito, vamos a máis. Esta tempada, os datos danos que ahora a final de tempada que estamos, temos 7200 participantes en toda a comarca. Non digo que nos está sobrepasando, pero cada temporada vamos aumentando máis probas, pero parece ser que vamos ter que ainda facer máis. Actualmente estamos tendo en toda o que é a comarca sobre en total 12 probas de cross, entonces xa non nos dá o tempo nin da propia o que é a propia tempada. Ademais do atletismo, o programa Xogade promove outras disciplinas como baloncesto, voleibol, tenis de mesa ou novas iniciativas deportivas, como o piragüismo Dragon Boat, que comezará próximamente en Rianxo. Os obxectivos son, o de sempre facer unha promoción do deporte, non só este deporte de cross, que estamos moi contentos ca aceptación que está tendo cada vez máis, pero tamén temos outros deportes que en Xogade os estamos promocionando. Cales son os obxectivos? Nos iniciar os rapaces nun deporte que eles, aquí ven un rapaz que igual está nun colexio, por decir non en aldeas remotas, pero en sitios en Camariñas que non hai club, ou mismo en Malpica tampouco, entonces de atletismo. Entonces é unha promoción que nos facemos para que os rapaces acaben en algún club, o mismo que nos outros deportes que temos, baloncesto, voleibol, tenis de mesa. E así mesmo estamos facendo promocións de outros deportes. A xornada rematou cun gran ambiente de convivencia e deporte en Porto do Son, confirmando o éxito dunha competición escolar que continúa medrando ano tras ano.